vayan entrando todos xa. Sí. Apagamos as luces, se importa. Sí. Xapón está situado en Asia. É un arquipélago. A súa capital é Tokio e a súa moeda o yen. Unha ciudad tamén moi famosa é Kyoto. Xapón está situado nunha zona onde hai moitos volcáns e terremotos. No 2011 houve un tsunami moi forte. Houve moitos mortos e moitos feridos. Nese tsunami tamén foi dañada unha central nuclear, Fukushima. Nas revistas xaponesas se ven con símbolos de arriba a baixo e de dereita a esquerda. Nas entradas das casas teñen un sitio para poñer os zapatos porque non poden entrar calzados. Nas casas xaponesas non hai camas, senón hai un colchón unido con unha manta e eso se chama futón. Polo día o recollen. A bañeira xaponesa non é para limparnos, é para relaxarnos. O inodoro xaponese ten chorros de auga, música e se caen da ausenta para non ter frío no cu. Se come con palillos xaponeses, como estos. O que máis se come en Xapón é o arroz, aunque se comen moitas sopas. O que máis coñecemos aquí é o sushi. O kimono é o vestido tradicional xaponés. Poden usarlo mulleres, homes e nenos. Os zapatos chámanse keta e úsase con calcetines blancos. O cinturón chámase obi. En Xapón hai moitos deportes tradicionales, por exemplo, artes marciais, tiro de arco e o sumo, que é o deportamento tradicional de Xapón. Os loitadores pesan entre 3 e 200 kilos. Son os máis famosos do seu país e gañan moito dinheiro. En Xapón naceu o manga, que é un como típico dali. Bola de Dragon Z, Hello Kitty, Doraemon e Shin-chan son debuxos típicos dali. Aos xaponeses gustalles moito disfrazarse de nenas pequenas, que se llaman riki. Outros les gusta disfrazarse de panques. Outros levan o pelo teñido de rubio e a cara pintada. E nós somos as de Cores, unha tribu urbana xaponesa que vai vestida como nenas pequenas e con moitos accesorios rosas. Agora vamos a contar un conto xaponés. No, ponémonos así, lees desde o sitio, vale? Venga. Fai moito tempo, había un bufo que traballaba de pintureiro. Todos os paxaros acudían a él para que puliera as súas plumas das cores máis bonitas. O bufo era tan bon o seu traballo que todos os páxaros estaban encantados con él. Todos, excepto Xapón, que estaban tan orgullosos da súa nosa branca inmaculada que despreciaba o seu traballo. Pero un día, cansado xa de tanta blancura, o corvo acercouse ao bufo e dixolle: "Dingue tamén as miñas plumas, pero dunha cor única que nunca se vira nunha área." O bufo pensou e pensou antes de decidir que cor usar.
e ao final decidir polo negro. Agora as túas plumas son dunha cor como nunca se vise antes no ceo, dixo despois de rematar o seu traballo. Cando o corvo douse conta de que as súas plumas eran totalmente negras, como se estuvera cuberto de carbón de cabeza aos pés, enfadose muchísimo, pero xa non se podía facer nada e a partir de entón todos os corvos son negros. Pero os corvos nunca perdonaron ao urco. Cada vez que o vían botábanse enriba e se puderan acabarían con ele. É por iso que os bufos decidiron dormir de día e sair a cazar de noite cando os corvos están dormindo e non corren perigo de ser atacados. E colorido e colorado este conquista, por iso está conquistado montado. Lo bueno, seguramente